Bueno, boas tardes a todos. Vamos a dar comezo a esta sesión ordinaria que se celebra, pois hoxe 2 de xuño. Bueno, como dicía a secretaria, a acta anterior queda para o próximo pleno. Tamén dicir que o punto número 3 da orde do día, que era unha moción do Partido Popular, tamén queda retirada, ademais a petición deles, comunicado en comisión de goberno. Polo tanto, vamos a empezar polo punto número 1 da orde do día, que sería moción do Partido Popular sobre Pontegal. Pasa a comentar o punto o concelleiro portavoz do Grupo Popular, Martín Vázquez. Sí, boas tardes. Como está de conocimiento de todos, supoño, a moción que presentamos pois en desacordo coas medidas adoptadas pola Deputación nesta forma de conceder as axudas e as contratacións dos grupos musicales, teatro, de outro tipo de actividades de ocio e cultura. Non sei se procede lelo ou se de conocimiento de todos os presentes. Conocemento meu, sí. Eu tamén. Entón non ten máis que comentar. A verdade é un punto moi concreto e non ten máis comentario. Perfecto. Alguna aclaración ou observación por parte do Partido Socialista? Sí, bastantes. Vamos a ver. Bueno, a moción, ainda que non se leu, fai mención, máis ben ao principio, sobre o plan cultural da Diputación de Rafael Ouzán. O último ano no que se aplicou ese programa cultural de subvencións culturais foi no 2014. Aquí o Partido Popular de Redondo trae esta moción, entendo que reforzando a posición dos seus diputados na Diputación Provincial. Hai que aclarar unha serie de cuestións que na exposición de motivos non están no certo ou ben son mentira. Aquí dísenos que o plan cultural, pois ven a decir que era o modelo ideal de como facer este tipo de aportacións económicas ás entidades culturais e entidades locais, incluso para fomentar pois este tipo de actividades artísticas e culturais tradicionais, sobre todo. Pero bueno, a ver, o que temos aquí é que hai un goberno novo que entra no 2015 e decide pois reformar o sistema vixente que tiña Louzán daquela, máis o Partido Popular. Dámonos conta ao entrar na Diputación que as sospeitas e os feitos que tiñamos comprobados, incluso aquí neste Concello se ten visto ao presidente da Diputación entregar pois cheques a certas asociacións, a certos colectivos, cheques sin ningún tipo de criterio nin base reguladora, con un grandísimo porcentaxe de discreción do propio presidente. Considerouse que había que facer unhas bases novas, un programa novo, e dai foi onde saleu Pontegal. Hai que decir que o Pontegal 2020 está dotado exactamente con a mesma cantidade que o 2019. Si ben sí que se van facendo algunhas reformas de carácter práctico para, todos sabemos que un plan, cando se fai, requiere certas melloras cos anos, vanse detectando deficiencias, vanse detectando posibles correccións que se poden facer, e así foi como se fixo as novas características, digamos, deste Pontegal. O Partido Popular critica nesta moción que se lle recorta aos grupos e as asociacións sin ánimo de lucro que queren participar, que se lle recorta o número de actuacións por ano. O que se fai neste novo programa é limitalas a 12 actuacións por ano por agrupación. Por que se fai isto? Antes non había ese límite. Ocurría que podía darse o caso de que unha asociación, por ser moi activa, moi potente económicamente, con moitos medios ou con moito personal que pudera apoiar ese colectivo, podía optar a facer 14, 16 actuacións nun ano. Había asociacións que se daba o caso que non podían optar
a subvención de facer unha única actuación no ano porque se acabaran os cartos, se acabaran as dotacións económicas. Entonces, con esta decisión o que se fai é limitar a 12 por entidade e intentar así garantir unha maior participación de máis grupos, de máis, sobre todo os minoritarios, intentar diversificar a oferta cultural ao largo da provincia. Como dato, decir que no Pontegal 2019 inscribíronse en Pontevedra, na provincia, 1.370 grupos. De todos eles, tan só 31 tiñan realizado máis de 12 actuacións nun ano. Entón, bueno, digamos que a reforma adaptase un pouco á realidade que hai no Concello e intenta que máis grupos poidan optar ou que non se queden fora, polo menos, porque se hayan acabado o número de solicitudes que se podían facer. Tamén se di que se limitan o número de peticións que poden facer os concellos que se poden adherir a este plan. Bueno, resulta que hai unha gran maioría de concellos que están facendo actuacións culturais con cargo ao Plan Concellos. O Plan Concellos tamén foi instaurado polo goberno socialista no ano 2015, no 16, perdón, e ten unha liña especificamente dotada para a parte para solventar gastos de débeda ou de financiamento, para afrontar asuntos, actividades culturais. Este Pontegal está ahora adaptándose a esta nova coordinación co Plan Concellos, e entonces cando se limita aos concellos que poden tamén acceder a este tipo de subvencións por este lado, polo Plan Pontegal. Suprimironse as axudas ás AMPAs, outra cousa que se menciona na moción do Partido Popular. Aquí tamén podemos ter diferentes puntos de criterio en transparencia ou en como se deben de financiar certas entidades privadas. Louzán facía a dedo antes do 2015 bueno, foi no 2018 cando a Deputación de Carmela Silva decideu suprimir ese tipo de axudas ás AMPAs que facía Louzán daquela sin ningún tipo de rigor, ningún tipo de base reguladora. Tamén se di que ademais destes recortes, entre comillas, do Pontegal, hai unha serie de recortes que se empezan a ver polo tema do Plan Concellos, de que se di que se disminueu nun 1,2 millón, creo que di. Hai que decir que non se pode comparar o Plan Concellos o último que tuvemos, que foi do 18-19, que se incrementou no 75% polo tema dos incendios que houbera en 2017, co Plan Concello normal dun ano, que é o de 2019. O 2020, perdón. Entonces, tampouco eso entra dentro da verdade. Como dato tamén añadir que o plan cultural de Louzán tampouco era tan bo, cando hai datos que confirman que concellos que non eran do PP non levaban ningún só euro da Deputación para este tipo de actividades. Por exemplo, podo poñer no 2014 Bueu, Caldas, Catoira, Fornelos de Montes, Agarda, Pollo, Silleda, Vilaboa. Ningún deles contaba con un goberno do Partido Popular no 2014 e, polo tanto, non recibían ningún só euro do plan cultural. Por contra, algúns dos concellos que máis porcentaxe do total do plan cultural do 2014 levaron foron concellos como Cangas, do Partido Popular daquele momento, e, curiosamente, Vilanova, Valga e Ribadumia, pois concellos moi vinculados coa administración de Rafael Louzán, non? Hai que, se vamos a falar de transparencia, se vamos a falar de que hai que ser, pois, eso, o que chaman a nova política, que hai que ser máis transparentes, valga a redundancia, máis honrados. É curioso como se quere criticar o plan Pontegal poñendo como referencia, como exemplo, o plan cultural de Louzán. Incluso había concellos do Partido Popular que, por non ter boa relación ou boa sintonía co presidente da Deputación, Rafael Louzán, pois tampouco levaban ningún só euro. E agora hai constancia, entre bambalinas, claro, estas cousas non se din pois públicamente, de que hai moitos concellos do Partido Popular que están máis contentos agora con este plan Pontegal que co plan cultural de Louzán, porque co plan cultural de Louzán ou entrabas polo aro ou non tiñas ningún tipo de subvención, non?
Entonces, para terminar, nada, decir que o Plan Pontegal é un instrumento para intentar ser máis transparentes, máis ordenados, sobre todo máis que todo para que haya unha especie de programación que se poida saber de antemán, igual que co Plan Concellos, o que pode optar cada entidade. É un plan mellorable, por suposto, como sempre, todos os plans que se poden facer, todo tipo destas iniciativas son mellorables cos anos. Non hai ningún plan perfecto, eu non vou dicir que o Pontegal é o plan perfecto, seguramente adolece de moitas cousas que non están ben, pero compararlo co plan cultural, pois eu creo que é un pouco exceso, non? A min tamén me gustaría, ainda que agora xa non é o momento, porque xa empezamos coa campaña, pero coa campaña electoral gustaríame que a Xunta houbera, pois, planteado tan sequera algún plan deste tipo para os concellos e para as asociacións culturais de Galicia, que algo en cultura tamén terán que facer, pero bueno, está moi ben pedirlo aquí a Diputación, e nada, simplemente eso, rematar dicindo que é unha moción que se basa en este tipo de afirmacións, pois non se pode ter en conta e por si imos votar en contra. Gracias, Pepe. ¿Alguna aclaración ou observación, Pilar? A ver, ainda que Martín non leu a moción, está claro que, bueno, con todo o que explicou Pepe, pois quédanos clara unha postura máis a outra. Lóxicamente, nós non vamos a entrar en ver si o plan anterior da Diputación e o plan de agora. Nós o que temos que dicir respecto desta moción, e sempre estamos en contra das mocións políticas, sabédelo, e ainda tivemos no pleno anterior. Agora, o acordo neste caso ten unha certa lógica para nós por dúas cousas. Unha, nos solicitamos xa o 3 de febreiro, se non me equivoco, unha reunión á Presidencia da Diputación para, entre outras cousas, no punto número 7 dese escrito, iba solicitar certas aclaracións sobre as axudas municipais, as axudas provinciais que recibía tanto o Concello como as distintas entidades e asociacións. Nos, pola nosa traxectoria nestes últimos 4 anos, non podemos estar de acordo en que o Concello non poida solicitar esas actuacións, porque moitas das nosas actuacións do auditorio, da Festa ao Tinto, da Festa ao Pan, viñan a través do programa de Pontegal. E máis, nós partimos dunha base en que se no ano 2018, se non me equivoco, entre os grupos que se concertaron, pois máis menos o valor foi de 7.000 e pico euros, perdón, o 17, no ano 2018 9.000, o ano pasado, por exemplo, quedouse en 5.700 e pouco, e a partir de maio prácticamente non deron nada a través do Plan Pontegal. Entonces non podemos estar tampouco de acordo con que o Plan Pontegal funciona ben, que é o que ti tamén recoñeces. Entonces nos, en principio, vamos a esperar a ter esa reunión que temos solicitada, que esperamos que ahora pues esto, que se normalice a situación, nos convoquen canto antes, e aí é donde pues exporemos estes temas que nos preocupan. Ahora, nos entendemos que o Concello sí debería poder solicitar eses grupos. Eu estou de acordo co tema que dicías ti da diversificación. É certo que hai, ao mellor, pues eso, 30 grupos que actúan en todos os sitios e hai algún pues que non actúa ningún, vale. Eso podo estar de acordo. Ahora, que o Concello non poida solicitar como hasta ahora, que todo se aplique o plan Concellos, que é certo que, eso sí é certo, aumentou, nos con respecto ao ano pasado aumentou 6.000 euros, máis menos, pero ainda así, ese 6.000 euros realmente non cubren o que nos estaba cubrindo para nós o que era Pontegal. Entonces, en principio, penso que nos vamos a abster por ese motivo. Gracias, Pilar. ¿Alguna aclaración, Martín? Sí, bueno, pues primeiro decir que está ben as observacións de Pepe, teñen moito máis contenido político as observacións de Pepe que a propia moción que nos presentamos, pero decirlle que eu, polo menos eu a nivel personal, creo máis na lei da oferta e da demanda, neste caso na lei de paridade que el pretende, de artística e cultural. E cando alguén reclama unha actuación musical ou cultural nun concello ou en calquer outro ámbito, é polo interés que pode despertar nos destinatarios desa actuación ou desa obra cultural. Entonces, para min, a lei da paridade artística non se pode amparar a decisión que vai a tomar Pepe ou o grupo do Partido Socialista neste pleno,
definindo que hai que ter oportunidades para todos. Estamos de acordo, pode ser regular de outra forma, pero hai que ter sempre en conta que a lei da oferta e demanda, o que demanda unha actuación ten dereito a demandala, non que lle veña imposta de arriba, ti tens que poñer isto porque só leva 2 feitas este ano e empaquetamos a ti. Cada un ten dereito a elegir quen quere que veña a actuar ao seu concello e ofrecerlle aos seus veciños aquelas actuacións ou aquelas actividades culturales que considere oportunas, non as que lle impoñan desde arriba por unha lógica de paridade cultural ou artística. Depois outra cousa que decía en canto ao das AMPAs, unha cousa é regular como se deben facer as concesións deste tipo de axudas e outra cousa é eliminadas por decreto. Eliminan os concellos, eliminan as AMPAs e outras. O sea que unha cousa, se ti pretendes que a cousa non vaya polo mesmo camiño que iba, pois regula de outra forma, pero non a elimines como lle pasou ás AMPAs ou ser destinatario como son os concellos. En principio nada máis, non é, a pesar de vir a moción cos presumibles tintes políticos que trae, nós sí que consideramos aceitada e como acaba de ratificar Pilar, non está nada claro que sea beneficioso para o Concello, e nós en principio presentámoslo porque sí creemos que non é beneficiosa para o Concello. Outro tipo de mocións teñen chegado ás nosas mans e non teñen vido aquí porque non as considerei eu personalmente que deberían haber pasado por aquí. Neste caso, pois sí o considerei e non ten nada de imposición política nin trasfondo político, sino como unha reivindicación xusta para o Concello de Ribadumia, nada máis. Gracias, Martín. A declaración, Pepe. No, bueno, simplemente decir que hai unha diverxencia de conceptos do que debe de ser o Pontegal para o Partido Popular e para os demais, ou polo menos para min. Un plan como este non está para facer un servicio de espectáculos a discreción. Isto é para subvencionar a cultura. É para promover que haxa entidades culturais que poidan desenrolar a súa actividade e, se non teñen capacidade para facelo pois de forma autónoma, pois que poidan optar a unha pequena subvención para poder actuar máis ao lado do seu entorno máis cercano. Isto non é para que aquí un concello poida ter a panorama ou que poida ter aquí... Non vai de eso, rollo. Non se pode mercantilizar a cultura. Entonces, tanto de... Non sei se é paridade cultural o que hai que decir, pero que hai que intentar desde unha administración pública pois darlle ás agrupacións menos potentes a oportunidade de darse a conocer, sobre todo nun tema como a cultura, que é algo artístico, algo pois que digamos que non é algo mercantil, pois non sei a que ven falar de oferta e demanda, pero bueno, como digo, son dos conceptos distintos, completamente respetable o concepto do Partido Popular, pero eu creo que a orientación do Pontegal non é esa. E despois, referente, só para terminar o tema das AMPAs, bueno, caramba, foi suprimido no 2018. Non sei que fixeron os diputados do PP na Diputación. Falar agora de aquelo, pois é tentela, non? Digo eu. Poderíase haber feito algo antes. Eu tampouco teño noticias de que haya ninguna AMPA que haya deixado de facer as súas actividades ou que haya posto algún problema con respecto a eso. Agora ben, si teñen algún problema aos colectivos, pois perfectamente se poden dirixir a quen ten que dirixirse. Agora, falar de algo que pasou no 2018, pois bueno, está ben. Perfecto. Martín, sin problema. Claro. O da lei de oferta e demanda creo que expliquei ben claro, Pepe, non se trata de que teñan que impoñer a ti un grupo artístico porque este ano non tuvo actuacións. Entonces vamos o Concello de Ribadumia solicito e vamos a mandar porque non tuvo actuacións. Non, a lei de oferta e demanda significa a lei de oferta ten que funcionar así. Ti non podes estar subvencionando certo tipo de actuacións culturales ou artísticas e que te impoñan desde arriba que les traer. Ti tens que traer as que interesan os teus veciños. De nada nos vale aquí que nos traigan os danzantes de arcos de Redondela cando nos queremos traer os danzantes de arcos de Covas, porque sí que nos interesarían os de aquí. Os de Redondela posiblemente non tendrían ninguna demanda no Concello de Ribadumia. Que sentido ten traelos aquí? Si non tuveron ninguna actuación en todo o ano e como están aí pendientes de que lle salga unha e solicita a Ribadumia, mandamos os de Redondela, pero non o que nos interesa traer os de Covas, non os de Redondela, por proximidade e por interés cultural da zona.
Entonces, ese é o que eu decía da oferta e da demanda. Aquí non se trata de mercantilismo, non me cambies as palabras de sitio, Pepe. Estamos falando de cousas distintas e sabes perfectamente ao que me refiero. E por outra parte, o de subvencionar aquelas entidades culturais que teñen unha necesidade de cubrir gastos e efectivamente teñen dereito a ter esa subvención por parte dos organismos públicos, pois ese tipo de cuestións pódense facer de outra forma, dándolle directamente a subvención e condicionándose a ter unha serie de actuacións ao ano, como creo que se tiña feito a outras cousas. Despois, o que fixo o Partido Popular no ano 2017 na Diputación non vai comigo. Eu veño aquí con esta moción, que levo aquí escasamente un ano. Non me veña só a preguntar que fixeron os deputados do Partido Popular na Diputación, que eu non sabía ni se había diputados no ano 2018 na Diputación. Habraos agora, haberíos de toda forma, pero non vai comigo ese tema. O tema que vai comigo é esta moción presentada en Ribadumia e con estos datos concretos. Si o Concello de Ribadumia lle convén ou non lle convén a modificación que implica o Pontegal. Nada máis, non hai que buscarlle máis historias. Sacar aquí a colación si Rafael Louzán sí, si Rafael Louzán non ven absolutamente a santo de nada. Aquí o que se trata é esta modificación beneficia a Ribadumia, sí ou non, o Concello de Ribadumia, sí ou non. Creo que queda claro. Vale, bueno, como ben dixo Pilar, nós non vamos a entrar en debates políticos, si é mellor, se non é peor. Nós estamos de acordo en que hai que promover a cultura. Tamén entendemos que, bueno, que ao mellor pois Pontegal, pois o que estamos percibindo, pois ao mellor nos últimos tempos, pois ao mellor necesita unha partida superior, porque, bueno, entendo que os concellos ao mellor nos podemos ver perxudicados, pero tamén é certo que nós nos temos que abster porque nós solicitamos a Diputación precisamente en febreiro, 3 de febreiro, unha reunión para aclarar estes puntos. Por lo tanto, eu creo que debemos de ter unha reunión coa Diputación, coa presidenta da Diputación, e despois, bueno, pois evidentemente, pois o Concello de Ribadumia evidentemente, pois quérese ver mellorado nas medidas das posibilidades. Pero bueno, eu creo que é o obxectivo fundamental é a promoción da cultura, se debe promover a cultura, pero tamén entendo que os concellos non nos podemos ver perxudicados na distribución das partidas. Entón, bueno, creo que o temos que aclarar precisamente nunha reunión e despois poderíamos tomar unha decisión ao respecto. Bueno, vamos a pasar a votar a este punto, que é o punto número 1. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? O seguinte punto da orde do día, que sería o recoñecemento extrajudicial dos gastos originados no exercicio anterior, este equipo de goberno vai a solicitar a retirada deste punto da orde do día, por lo tanto temos que votar, sobre todo porque nos entregou a documentación a tempo, tal e como nos presentaron ante un escrito, solicitando nun escrito que, bueno, que nas 48 horas ou na convocatoria do pleno que, bueno, pues que tiñamos que aportar esa documentación. Esa documentación nos aportou, solicitamos a retirada do punto da orde do día. Temos que pasar a votar este punto. Entonces, abstencións? Pepe? Votos a favor da retirada deste... Pasamos ao punto seguinte, sería o punto número 2 da orde do día, que sería dar conta do escrito presentado por Somos Ribadumia sobre o funcionamento do grupo mixto. Pasa a comentar o punto a secretaria municipal Dolores. Eso es lo que sería los informes que os hemos pasado. Se ha solicitado, bueno, en el 2015 se constituyó, si queréis leo el informe, si no, como que os ha pasado, pues a constitución del grupo político ven regulada na sección 9 da Lei 597 del 22 de julio da Administración Local de Galicia, nos artigos 74 e 79, así como nos artigos 73 da Lei de Bases do Régimen Local. E na súa redacción, dada ao mesmo por la Lei 57-2013, por lo que y en el reglamento de organización y funcionamiento del régimen jurídico de las entidades locales.
Así, el artículo 74 de dicha ley establece que se integrarán en todo caso en el grupo mixto los miembros de los partidos políticos que no hubiesen obtenido un mínimo de 2 escaños. Por otro lado, el artículo 75 establece que los grupos se constituirán mediante escrito dirigido al presidente y suscritos por los integrantes que presentarán la Secretaría dentro de los 5 días hábiles siguientes a la constitución de la corporación. Si algún miembro no va a asignar el escrito de constitución del grupo, los no asignantes se integrarán en el grupo mixto. En el mismo escrito de constitución se hará constar la designación de portavoz del grupo, pudiendo designarse también suplente. Al inicio de la legislatura municipal 2015-2019, por esta Secretaría se formuló una consulta a la plataforma de asesoramiento público sobre la obligatoriedad o no de constitución del grupo mixto y la integración en los mismos de los dos consejeros de las formaciones políticas PSDG-PSOE y Somos Rivadumia, y que se recibió contestación en la que constaba que, entre otros aspectos, que en virtud de las consideraciones jurídicas, la Ley de Modernización 2003 realizó una modificación de los grupos políticos y a partir de la misma ya no existe la necesidad de que todos los concelleiros se integren en grupos, sino que si non o fan se considerarán concelleiros no escritos e poden actuar a título individual. Por ello, derogou o denominado grupo mixto e tenía existencia establecida na normativa autonómica ou en los reglamentos orgánicos municipales dun número mínimo de concelleiros para poder constituir un grupo político. Os grupos políticos a partir da entrada en vigor desta lei poderán estar constituídos por un só membro sin ningún problema. Tendo en conta esta resposta dada a la consulta formulada, no pleno municipal celebrado con data 22 de junio de 2015 se dio conta dos escritos de constitución dos grupos políticos e da constitución do grupo municipal de PDD Somos Rivadumia e do grupo municipal PSDG-PSOE e a designación dos seus voceiros. Posteriormente, polo Partido Popular, presentouse un escrito no que plantea dúbidas sobre a constitución do grupo municipales independientes e que consideraba que se debía constituir o grupo mixto e integrarse no mesmo representantes dos dous grupos anteriores. Por tal motivo, se solicitaron informes al Ministerio de Hacienda y Administraciones Públicas, recibido el 11 de noviembre del 2015, y a la Diputación Provincial de Pontevedra, recibido el 22 del 10 del 15. Asimismo, el día 5 del 12 se recibió otro escrito, otro informe solicitado por el Partido Popular, la Consellería de Presidencia, Administraciones Públicas y Justicia. En los informes emitidos por dichos organismos se indicaba que se entende que debería constituirse o grupo mixto, motivo por lo cual, aínda que los mismos non son preceptivos ni vinculantes, o Pleno Municipal en sesión celebrada con data 18 de diciembre de 2015 adopta el acuerdo de anular los acuerdos adoptados de la sesión del 22 de junio del 2015. Relativos a la creación del grupo político independiente. En la presente legislatura 2019-2023 y como consecuencia de la inclusión en el orden del día de una moción presentada por los representantes de la formación política PSDG-PSOE y de la que respecto a la que la presentación de la misma o representante de Somos Rivadumia manifiesta dúbidas sobre si se puede presentar individualmente al escrito del grupo mixto, se acuerda solicitar informes a los mismos organismos a los que se solicitaron en la legislatura anterior. Con data 10 de octubre de 2019 se recibe un informe de la Diputación Provincial en el que, entre otros aspectos, indica que a la vista de los puestos se concluye que de no existir acuerdo entre los miembros del grupo mixto no tendrán portavoz y cada consejero representará a sí mismo y cada uno de ellos podrá intervenir en los debates del Pleno, eso sí, dividiendo el tiempo que corresponda a cada grupo, en conjunto entre sus dos componentes. Idéntica solución se tomaría respecto a la presentación de mociones en la que cada consejero representa a sí mismo. Con data 21 de octubre de 2019 se recibe el informe solicitado al Ministerio y en el que, entre otras conclusiones, aspectos indica que a la vista de lo expuesto cabe concluir que a presentación de mociones y proposiciones se canalicen por los grupos políticos a través de sus portavoces, pudiendo asimismo presentar ruegos y preguntas. Complementariamente, se establece que todos los miembros de la corporación podrán presentar ruegos y preguntas. Por último, señalar que el régimen jurídico al que está suscrito el grupo municipal mixto es exactamente el mismo que el resto de los grupos políticos municipales, sin que su adjetivación como mixto le añade o reste consideración específica alguna en cuanto a la condición de grupo político municipal. En consecuencia, la designación de portavoz resulta igualmente exigible en este caso para el correcto funcionamiento del pleno de la corporación. El informe emitido por la vicepresidencia, entre otros aspectos, indica que a la vista de lo expuesto y dado que el Concello no cuenta con reglamento orgánico que disponga limitaciones de ningún tipo, infórmase que no existe obstáculo a la presentación de mociones por cualquier miembro de la corporación local, sea a título individual o bien como representante de un grupo político. Bueno, con independencia de lo anterior respecto al funcionamiento del grupo mixto, cuando no se tenga así designado voceiro, indicar que la principal consecuencia será la falta
de representación de dicho grupo en los órganos de funcionamiento del Concello, lo que no puede ser obstáculo para que los concelleiros participen en la vida de la corporación municipal y desenvuelvan las funciones propias de su cargo, asistiendo a las comisiones que correspondan, con voz y sin voto, pudiendo presentar escritos o mociones para ser debatidas en el Pleno e intervenir los mismos en la agenda de intervención. Estos son los informes que se solicitaron como consecuencia de la moción que se haya presentado de Señor. Gracias, Dolores. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que sería dar conta dos escritos presentados por Somos Ribadumia e Partido Socialista, PSOE, sobre a xestión das multas de tráfico. Comenta o punto a concelleira Pilar Martínez. Vamos a poner ahí. A ver si sai. Vale. Neste punto houbo dous escritos que se presentaron a principios deste ano, un conxuntamente por Somos Ribadumia e polo PSOE, no que se facía unha serie de solicitudes que se modificase concretamente a fórmula de actuación que se estaba levando a cabo respecto da xestión de multas e que se trasladase aos beneficiarios, os prexudicados neste caso canto antes, e ao mesmo tempo que se habilitaran fórmulas para o fraccionamento de pago pois en aqueles casos en que había pois unha persona que tiña varias multas de distintos días. Posteriormente, o día 24, presentou un escrito Somos Ribadumia, que tendes aí á dereita, no que incidía outra vez no tema da xestión das multas e facía unha serie de peticións de información para o cal se solicitou o correspondente informe en recaudación. De todas formas, convén recordar como se xestiona pois as multas e convén recordar que no ano 2011 o Pleno da Corporación Municipal de Ribadumia delegou no oral a recaudación das multas e a aprobación definitiva publicouse no Boletín Oficial da Provincia o 4 de abril de 2014, que é ese fragmentiño que tendes aí exposto. Así, desta maneira, tendes aí tamén no recuadro os importes que se recaudaron nos anos 2014, 15, 16, 17 e ata marzo de 2018, agora vos digo por qué, que ascenderon no importe das multas a 36.540 euros neses 4 anos e 3 meses, dos cales se recaudaron efectivamente a través do oral 31.140,40 euros. E hasta marzo de 2018 porque no pleno do 21 de decembro de 2017 o pleno da Corporación Municipal da anterior legislatura acordamos revogar a xestión que tiñamos no oral e eso foi publicado no Boletín Oficial da Provincia o 8 de marzo de 2018. A partir de aí, a partir de que se publicou o acordo, o oral deixou de xestionar as nosas multas de tráfico, como todos os demais impostos que xestionaba, e pasaron a ser competencia a súa xestión do Concello. O equipo de goberno que daquela na que estaban o PSOE, Somos independientes, acordamos despois de que desde o Servicio de Recadación se intentase facer o convenio con tráfico directamente e que se comprobou tras varios escritos que se lles mandaron a través do mail que estaban paralizados os convenios. Entonces o que se decidiu no pleno do 20 de decembro de 2018, neste caso tamén co voto favorable dos tres grupos que formaban parte do equipo de goberno na pasada legislatura, acordamos que pois nos íbamos a adherir a un convenio que tiña a Federación Española de Municipios e Provincias para a xestión de multas de tráfico, que no seu momento se explicou en pleno, que incluso pois supuña un beneficio económico, entre comillas, para o Concello, porque había que pagar menos realmente a través da Federación Española de Municipios e Provincias que a través do oral, porque o oral, lóxicamente, por facer a xestión, cobraba un tanto por cento sobre o que ingresaba o Concello. Entonces, o 13 de febreiro de 2019,
remitiuse por rexistro de saída ese escrito de adhesión á Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias. Por eso dicía que de marzo, como mínimo, a ese 13 de marzo de 2018, como mínimo a ese 13 de febreiro de 2019, non se puderon tramitar as multas, que é unha das preguntas que se fai no escrito de Somos Ribadumia, precisamente porque estábamos en trámites ata ter este novo convenio e porque a Dirección Xeral de Tráfico tiña paralizados os convenios directamente con eles. Outra das preguntas que se fai é o número de denuncias que se houbo neste período e os importes do que se deixou de cobrar porque prescribiu. Entonces aí, nese cadro que tendes aí, senón, se queredes, a parte da documentación que se vos pasou, podese vos pasar sin problema o rexistro, o sea, os datos que están no rexistro, é dicir, aí tendes, por exemplo, as multas que a Garda Civil de Cambados, non a de Tráfico, presentou no rexistro do Concello de Ribadumia. Estas serían 2018 de abril a decembro. Os colores que vedes van por mes, máis que nada para incidir no tema de que a Garda Civil non é que veña aquí o día 1 de cada mes e presente por rexistro as multas do mes pasado, non. Se vos fixades, pois no mes de maio, que son as rosas, veu 3 veces a presentar multas, infraccións, é dicir, sin que sexan 1, 2, 3, é dicir, neses días, e, por exemplo, pois no mes de outubro veu só unha vez. Isto sae a colación polo feito de que aquí, tan pronto como se reciben, tramítanse. Non é cuestión de que esperemos a acumular. O que pasa que a Guardia Civil, pois un mes trae unha vez todas as multas, ou as que ten polo menos, e outras veces, outros meses ven, pois como en decembro, por exemplo, 4 veces. No ano 2018, 6.300 euros de marzo a decembro, que sería o total das sancións, e o que se recaudou evidentemente foi cero, porque non había, neste caso, o convenio polo que podíamos tramitar as multas. No ano 2019, ese é o montante das multas que se presentaron por rexistro. Vedes igual que, por exemplo, no mes de xuño solo viñeron o día 5 a poñer denuncias, en cambio, por exemplo, no mes de setembro, pois viñeron 2, 4, 6 veces, que é o colorín azul que tendes aí. O que o importe das multas que se puxeron, pero que prescribiron, 3.100 euros. Total das sancións que se tramitaron, que foron estas que chegaron en decembro de 2019, 11.100 euros. A día 9 de xuño, deses 11.100 euros, cobráronse 6.700 euros. E no 2020, o mismo, ata o 9 de xuño, eso é o que tendes. As veces que veo a Guardia Civil con multas de tráfico, casi todas de aparcamento, ata o 9 de xuño, como vos dicía, o total de sancións impostas acadaba 3.900 euros e ata ese mesmo día, deses 3.900 euros, o que se recaudou foron 2.440 euros. Preguntas concretas que viñan no escrito de Somos Ribadumia. Esas que tendes aí, respostas, téndelas todas no informe que se vos pasou antes do pleno, vale? Todas do Servizo de Recadación. En que datas non se tramitaron as multas? Como xa expliquei, de abril de 2018 a xuño de 2019, polo que falamos, mentres non se firmou o convenio coa empresa que ten o convenio coa Federación Española de Municipios e Provincias. A segunda pregunta era o número de infraccións prescritas, 63 no ano 2018 e 31 no ano 2019, que fan un montante de 94. Preguntaba tamén polo número de persoas con infraccións prescritas, aparte de que é descoñecido, é dicir, cando a Guardia Civil trae as multas por rexistro, trae matrículas de coches, non trae números de personas, e aparte, lóxicamente, son datos protegidos, que tampouco pues, se poderían dar así tan alegremente. A cuarta pregunta era o número de denuncias pendientes de envío a 17 de xaneiro de 2020, 29. A quinta pregunta, número de denuncias pendientes de envío a 24 de xaneiro de 2020, 35 según o informe de recadación. Número de denuncias interpostas pola Garda Civil neses 3 anos, 2018 63, 2019 57, 2020 ata 31 de marzo, que era o que pedía
o portavoz de Somos Ribadumia, 41, e medidas que se tomaron nese momento para os usuarios. Concretamente, foron esas 3 que están aí, é dicir, por un lado, permitir o aprazamento en meses consecutivos, é dicir, a persona que houbo, penso que 2 casos, que houbo unha mesma persona con 5 multas, despois houbo algunha con 3 e con 2. Entonces, o que se lle permitiu foi, en vez de pagar pois, o montante total, pois, cando lle notificaron a sanción, o que se lle permitiu foi pagar unha multa cada mes, por decirlo desa maneira. Así mesmo, mantívose a bonificación, porque unha das normas que estaba na ordenanza é que unha vez que fraccionas ou aprazas, perdes a bonificación, porque todas estas multas, convén que a xente o saiba, eran de 200 euros cada unha por estar mal aparcados. Entonces mantivemos a bonificación do 50% e mantívoselle os 100 euros que foron pagando no momento, pois houve xente que no momento e xente que aplazou, como se vos dicía aí, o 7 de xaneiro. Lembrade que os escritos son do 17 de xaneiro, pois o 7 de xaneiro na Xunta de Goberno que houve nesa fecha xa se aprobou pois 5 solicitudes que había presentadas, pois concederlle ese aprazamento e manterlle esa bonificación do 50%. Gracias, Pilar. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é dar conta da posta en funcionamento da Escola de Verán 2020. Tamén pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. Vamos a ver. Así como no pleno pasado trouxemos a aprobación, neste caso, as condicións que se lles iban a exixir ás entidades deportivas, culturais, para realizar escolas de verán ou ludotecas, segundo as normas que acababa de publicar o día 12, no DOGA creo que saíron o día 13, pero a resolución é do día 12. Para facer este tipo de actividades con nenos, tanto de ocio como no noso caso de conciliación. Desta vez traemos para dar público coñecemento o que sería o protocolo que rexe a nosa escola, que foi aprobada en Xunta de Goberno, por eso neste caso se dá conta. Por un lado, simplemente que saibades que o fundamental do protocolo é, por un lado, favorecer e que se apliquen correctamente as medidas higiénico-sanitarias que nos están recomendando todos os días na tele, as máscaras, o lavado de mans con agua e xabrón, cando non hai hidroxel, manter a distancia de seguridade, sino que tamén o que se pretende é establecer un protocolo de actuación que, esperemos que non, pero no caso de que haxa un neno na nosa escola que poida ter algunha sintomatoloxía compatible co COVID-19, pois os monitores e as persoas responsables deses nenos saiban exactamente como teñen que actuar. Igual que cando elaboramos os protocolos anteriores que trouxemos a pleno, estivemos en contacto coas distintas asociacións, neste mesmo caso tamén estivemos en contacto, pois neste caso co UMIA, que é un dos organizadores, e prácticamente o noso protocolo é o deles, é dicir, intentamos facelo dunha maneira, collendo cousas de outras. A documentación na que nos basamos, pois, as recomendacións da FEGAN, as recomendacións da Xunta de Galicia, que son esas que vimos no pleno pasado, e tamén lle botamos un vistazo, porque xusto é unha das zonas máis afectadas, as da Comunidade de Madrid. En principio, o que se lle pide a todos os pais que teñen nenos na escola de ocio do Concello de Ribadumia é, por un lado, unha declaración responsable, que é o que falamos na outra, lóxicamente, no que nos declaren que non son positivos por COVID, que non teñen ningunha sintomatoloxía. Neste caso, optamos por poñer a temperatura 37,3 porque nos consta que a Xunta para setembro, se as cousas siguen así, incluso a vai rebaixar a 37. Ahora mismo en todos os centros sociosanitarios tamén están en 37, é dicir, todo o que pase de 37 non pode entrar, e así mesmo, pois, aqueles que non poden ter contacto nos 14 días inmediatamente anteriores con xente que teña sintomatoloxía de COVID. O que si é novidade este ano son os xustificantes da ausencia. A ver, normalmente sempre se pide o xustificante, pero neste caso o xustificante da ausencia parte de que se debe avisar previamente e en caso de enfermidade, dicir por qué, os pais teñen que facer tamén unha declaración responsable de que
por un lado, nas 48 horas anteriores son asintomáticos en caso de síntomas relacionados co COVID non relacionados co COVID, ou se son síntomas compatibles co COVID, teñen que declarar responsablemente que os críos estiveron 14 días sen ningún tipo de síntoma. Estas informacións e a declaración de que foron informados, porque é unha das cousas nas que máis incide a Xunta, comentáronse os pais na reunión que tivemos, evidentemente, o pasado 26 de xuño, donde se lles entregou tamén unha copia do protocolo. Respecto dos grupos, pois o que establece o decreto, un monitor máximo con 10 nenos, aínda que a ratio se poden modificar según o número de as idades dos nenos, e unha cousa na que si incidimos moito é que non pode haber interrelación, non debe haber interrelación, ou polo menos a mínima posible, entre os grupos e os monitores. Por unha razón, que é unha razón, neste caso, de saúde pública. Si polo que sexa hai un caso, esta palabra que están tan de moda, os rastreadores, teñeno máis fácil para localizar os posibles afectados e as persoas coas que conviven. Despois, as medidas de higiene, as de sempre. A distancia interpersoal, o uso de máscara, que van a utilizar materiales propios. Neste caso, este ano, cada neno vai ter que traer o seu material, en principio, e van a ter ali guardado nunha caixa. Sempre se lle vai tomar a temperatura tanto cando entran como cando saen. De feito, o Concello adquiriu, creo que xa o comentamos noutro pleno, 12 termómetros digitais que está utilizando o Concello, que lle cedeu o Náutico Muiño, que lle cedeu a escola de tenis, ao campus de tenis de mesa e o do UMIA. E non se poden usar móviles nin compartir, non se poden usar anéis, pulseras, etc. Nas nosas instalacións, a novidade este ano, o acceso sempre de 8 a 9, salvo causa xustificada. Por que? Porque o que se intenta é o que falamos antes, que entren os nenos e directamente se vayan xa co seu monitor. E a saída tamén de 2 a 3 da tarde. E en todo caso, sempre se lle mide a temperatura e se toma os datos do DNI da persoa acompañante. E as medidas de sempre, dispensadores de xabón e xel hidroalcohólico, ventilación de espacios, nos establecemos que como mínimo 3 veces 10 minutos ao día, ter as portas abertas, revisar a climatización, desinfección habitual, non utilizar os ascensores se non é estritamente necesario, e unha cousa que sí é unha novidade é que tamén declaramos na Escola de Brán un espazo de illamento en caso de ter un caso positivo. Nós estamos utilizando as instalacións da Casa de Cultura de Ribadumia, do CRA de Ribadumia e o pabillón e o campo de fútbol de Ribadumia e as zonas anexas, Carballeira e Columpios, e a zona de illamento témola na Casa de Cultura de Ribadumia, que na coñeza na segunda planta arriba. Este ano ten que haber un coordinador COVID-19, que sería esa persona que se encargase de coordinar e recoller os datos de todos os nenos e ao mesmo tempo recibir as informacións dos monitores, hai un neno que parece que non se encontra ben, que ten fiebre, para automáticamente activar o protocolo que vamos a ver agora e manter informado en todo caso os pais, as autoridades sanitarias e municipais, lóxicamente, das cousas que poida haber. E, como vos dicía, o protocolo de actuación é moi fácil. É dicir, en principio, ante calquera síntoma, o monitor correspondente teño que comunicar o coordinador COVID-19, que neste caso é o mesmo coordinador da escola. Automáticamente, se neno ou nena hai que colocarlle unha máscara cirúrxica nova, non vale a que trae da casa, senón unha nova caixa ali, lavarlle a man e situalo ali nese espazo de illamento, cun monitor, lóxicamente, controlando si pode ser porque ten idade suficiente desde fora, desde a porta, e senón, desde terá que entrar, protexerse cun buzo e entrar na sala. Automáticamente chamar ao 900 400 116 ou 061 se a sintomatoloxía é severa, avisar autoridades sanitarias e familiares, pai, nai, titor, e revisar o círculo de contactos que ese neno tivo e evitar que haxa máis contactos cos nenos do seu grupo e ao mesmo tempo esperar a que se fagan as chamadas correspondientes e as autoridades sanitarias digan que hai que facer ou non. E
outra cousa que neste caso a secretaria foi a que na elaborou, tamén hai unha declaración responsable, porque pois imaginemos que no momento que hai un neno illado, o pai, a nai ou o titor ven por ali e decide levar o neno, que está no seu dereito, lóxicamente. Entonces ten que firmar unha declaración responsable na que se compromete pois a seguir as recomendacións que fan as autoridades sanitarias, o que non quere dicir que o coordinador COVID-19 teña igualmente que comunicar pois as incidencias que haxa e que ese neno pois ten eses síntomas. Como vedes, este ano a cousa é complicada para todos, para os monitores, para os nenos e para os pais. Os pais son conscientes, naquela reunión que tivemos pois preguntaron, a verdade é que pois a situación é como é, pero este ano a escola é o que vai ter. Gracias, Pilar. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que sería dar conta do escrito presentado por Somos Ribadumia sobre o funcionamento dos semáforos. Bueno, un escrito que presentou tamén Somos de Ribadumia, sobre todo solicitando que se permitise o acceso aos informes técnicos que se justificase a medida, dicir, os semáforos na anterior festa do viño tinto pois estaban en intermitentes e permaneceron intermitentes pasados uns días ou incluso pasado unha temporada debido a, primeiro, a festa do viño tinto e despois a obra que se estaba a realizar do Deporense 2019. Por lo tanto, pois nos vimos obligados a poñelos intermitentes. Neste escrito que nos presenta, bueno, pois o que pedía era un pouco informes técnicos que justificasen que se tuvesen que se tomase a medida de telos, bueno, pois en ámbar e que de xeito inmediato se puxesen en funcionamento os semáforos para ter unha maior seguridade vial. Evidentemente, todos buscamos unha maior seguridade vial para os nosos veciños, para os nenos, para as nenas, para todas as persoas, pero tamén é certo que cando se celebra a festa do viño tinto, pois a situación é distinta, e neste caso, pois unha obra cunha inversión de aproximadamente 180.000 euros, 220.000 euros, que despois se foi a 220.000 euros, pois evidentemente pois tamén hai que tomar medidas para poder levar a cabo pois cada unha destas actuacións. Para dar xustificación a este escrito que, bueno, pois que nos solicitou Enrique de Somos Ribadumia, pois o técnico municipal Diego elaborou un informe na que xustifica o funcionamento en ámbar entre as fechas 1 de junio e 20 de junio de 2019, pero, bueno, neste escrito se solicitaba hasta esa fecha. Evidentemente, nos ainda temos que dicir que foi a maiores, as obras se terminaron en torno á segunda quincena de maio 2019, aínda que estuveron en funcionamento xa os semáforos, eu creo que a finales de julio 2019. En este informe dice que como consecuencia das obras, firmado polo técnico municipal, que como consecuencia das obras incluídas no proxecto da mellora de seguridade viaria, accesos á gardería municipal e ao CPI Julia Becerra Malvar e o pabellón de deportes e campo de fútbol da Bouza, executadas polo plan de Porense da Diputación de Pontevedra, a rúa Vallinclán veuse afectada temporalmente para o tránsito de vehículos durante a execución das obras, sendo a mesma unha rúa de alta afluencia. Consensuando cos servicios de protección civil, o Concello tomou a determinación co obxectivo de facilitar un tráfico máis fluido durante as 3 primeiras semanas de xuño e con carácter excepcional e limitado proceder á regulación dos semáforos en ámbar en todo o centro de Barrantes. Bueno, este informe está firmado polo técnico municipal e con isto damos contestación ao escrito presentado por Somos Ribadumia, bueno, sobre todo por esa solicitud dos semáforos estar en ámbar. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é dar conta dos gastos do F7 no pasado exercicio. Tamén é unha petición de Somos Ribadumia, do concelleiro Enrique Ouviña. Efectivamente se fixe un informe dos gastos do torneo AF7 2019. Hai unha parte, digamos que este informe, hai 2 informes, pero digamos que pode haber 3 partidas. Unha partida que é de limpieza durante todo o campeonato AF7, tamén hai que incluir o indoor. As fechas, o AF7 Biberóns foi celebrado 28 e 29 de decembro, despois o campeonato
o campeonato, é dicir, o campeonato de Semana Santa foi do 18 a 21 de abril, e despois, digamos, a fase final foi do 31 de maio, 1 e 2 de xuño. Estos son, bueno, hai un informe firmado tamén pola responsable do Departamento Laboral ou de Recursos Humanos do Concello de Ribadumia, Tamara Ubiña, na que nos indica que os gastos de limpeza foron foron exactamente 516,75 euros. E despois hai un informe tamén, que aparte unha documentación que se vos vai aportar, hai un informe bueno, firmado tamén por Mari Carmen, que pertenece ao Departamento de Tesorería e Contabilidade, na que nos indica que o torneo AF7 e os gastos xerais, digamos, todos os gastos do AF7 son en torno a 12.701,33 euros. Evidentemente, desta partida de 12.701 euros, da limpeza, como dixen antes, foron en torno a 517 euros, da partida económica, que, bueno, pois habíamos aprobado no anterior ano, na anterior legislatura, unha partida económica de 6.000 euros, e despois digamos que hai un aspecto logístico ou outros conceptos tamén que xiran en torno a 5.483 euros, é dicir, total gastos anuais en torneo AF7 12.701,33 euros. Pasamos ao punto número 7 da orde do día, que serían rogos e preguntas. Martín. Pois un par de preguntas e un par de rogos, unha moi rápida e con que se contesta con monosílabos. Os parques están abertos xa ou non? Os parques de momento ainda non están abertos, vamos a abrir nos próximos días. Estamos terminando de poñer os apuntos para poder... Achego un rogo, entonces. Nos próximos días quedan abertos. Non estou pedindo premura na apertura, quero decir que se están utilizando con normalidade. O que está aquí ao lado do Concello, se pola tarde estaba cheo de nenos. Cando chegamos aquí ás 9 da noite, estaba Pepe presente, Ramiro, e quedábanos a dúda de se están ou non abertos, porque non teñen ningún tipo de señalización, están os rapaces usándoos. Entonces, para estar usándoos, pois habrá que utilizar medidas de limpieza e outro tipo de cuestións, porque os locais, os parques están pechados. Ben, entonces habrá que evidentemente o Concello non ten policía local para facer un seguimento a eso, pero os locais están pechados e eso é baixo a responsabilidade en todo caso dos pais. De todas as maneiras, o Concello estamos tratando de poñerlos a punto para nos próximos días facer a apertura dos parques e xardines. Pero un robo que facemos é que se señalice mellor, porque senón aquí é imposible saber. Nós non éramos capaces de distinguir si estaba aberto ou non estaba aberto, porque os rapaces estaban usando e non había ningún tipo de información que dixera que non están abertos. De feito, o noso comentario nas portas do Concello era, pois, si en todas partes están abertos e aquí hai rapaces, deben estar abertos. Pero acabamos de comprobar que están pechados e o Concello non está tomando ningún tipo de medida a hora de ter eso de controlado higiénicamente e co risco que eso contrae. Despois, síntose reiterativo no tema do tinto, pero gostaría de preguntar si pulsou o sentir dos valedores e dos adegueiros despois do último pleno polo tema das catas que lle roguei que non o deixara caer no olvido, e si hai algún tipo de novedade nese sentido. Tamén decir que, como o alcalde confirmaba que tiña a conformidade dos valedores en que non se celebraran as catas, por palabras do presidente dos valedores, me dixo que ele si tiña interés en que se celebraran as catas, e máis que non tenía inconveniente en comparecer no Concello para manifestalo así dese xeito. Pois eu creo que pode comparecer no Concello, porque evidentemente non comparto eso que estás dicindo. Entonces son dúas versións por parte do presidente de Valedores, que, bueno, eu creo que vou a falar con el inmediatamente ao terminar este pleno, porque o que me transmiteu a min non é precisamente o que me estás transmitindo. Entonces, en canto remato o pleno, non dudes en que vou a chamar ao presidente, porque eu estuve falando con el precisamente sobre este tema, en aquel momento, e aparte hubo unha reunión na que habíamos quedado todas os componentes ou toda a familia da organización da festa do viño tinto, e se tomou a decisión de non leválo a cabo. E posteriormente, uns días máis tarde, despois de salir nos medios de comunicación a vosa petición, a vosa
posibilidade de poder levar a cabo as cartas, pois eu falei con el, chegamos a unha, entendémonos ou pensamos que non era o adecuado levar estas cartas neste ano. De todas as maneiras, esa contradicción eu vou aclararlo con el, ademais visto que non comparte a miña versión, parece que eu podo estar faltando a verdad cando digo isto. O que sí que lle pediría é se pode pedir unha reunión personal con el e estar eu presente, e así xa non temos dudas de se usted di unha cousa, se eu digo outra, se el digo outra. Aquí a cousa é ou sí ou non, e parece que temos tres versións. Vamos a ver, eu creo que cando se tomou esta decisión por parte do Concello, por parte das persoas que organizan este evento, se tomou e quedou clara a postura de non levar a cabo pois este ano este evento en ningunha das posibilidades que podía haber, non? Precisamente nos reunimos con toda esta familia no auditorio, estaba o presidente de Valedores, estaba Piris, estaba Lede, estaban que, bueno, pues nos consideramos que son unha xente de, bueno, pues de moitos anos e que necesitamos, bueno, pues tamén que, bueno, pues de alguna maneira pues que o vexen e pertenecen á asociación de Valedores, e todos decidimos naquela reunión que este ano que se suspendían todo o que era a organización total da festa do viño tinto. E posteriormente, como se dixe en Martín, despois de ver nos medios de comunicación bueno, pois esa posibilidade, eu falín co presidente de Valedores e decidimos que non se levara a cabo pois este evento. De todas as maneiras, por suposto que eu vou a ter unha reunión con Jorge, e bueno, podes estar presente sin ningún tipo de problema. Quisera estar porque non quero polemizar sobre o tema, porque un me dixe e outro me dixe. Sí. A cuestión é que o da cata non se enteraron no Concello por os medios de comunicación, sino que foi tras presentarnos un escrito aquí solicitando que se tuvese en conta eso. Sí, pero e despois outra cuestión importante é que o tema da cata é unha parte da festa. Cuantificala é perder o tempo, non sabemos cal é a importancia. Eu sí considero cal é a importancia, que creo que é moita dentro da festa do tinto, e que a facer as catas e otorgar os premios deste ano non ten nada que ver coa festa en sí, co que é o jolgorio, a multitude de xente, a transmisión da enfermedade en caso de que o pudera vela, e isto que se pode celebrar nun recinto cerrado, non pilar non lle desa cabeza, porque de feito fixaches a reunión para anular a festa, cando se podía haber feito a cata co mesmo número de personas, e non pasou absolutamente nada. O sea que si o problema é que a iniciativa foi nosa, eu retiro a iniciativa. No para nada, Martín, non vayas por aí, porque non... Claro, o que non quero é que cada vez que presente unha iniciativa que se rechace por vir de nós. No, Martín. Entonces, a partir de ahora tendría, e digo yo en confianza, tendría a deferencia de plantearlle as nosas iniciativas privadamente ao alcalde, que o alcalde se asuma como propias e nos non intervir para nada neste tipo de cousas. Consideramos que unha cuestión importante, de feito, a Festa do Albariño está suspendida, o Consello Regulador organiza as catas, organiza o túnel do viño con unha serie de limitacións, está organizando ese tipo de actos paralelos que son importantes para realzar a importancia do viño, que en sí o que importa. Ao final en Barrantes, en Ribadumia, non vamos a querer ter unha festa do viño sin viño, o que queremos é manter a importancia que ten o viño. Entonces vamos a intentar facelo con sentido e mirando polo que é a esencia da festa do viño tinto, que é o viño tinto en sí. Volvo a reiterar o rogo de que aínda estamos a tempo. Eu creo que máis alá do 1 de agosto sería xa un despropósito, pero organizalo si se podría facer. Eu que lle pido é se pode citar ao presidente dos Valedores e que eu este presente nesa reunión, porque non me gustaría que o presidente dos Valedores lle este dando a usted unha versión e que me este dando a min outra. Eso sí que non me gustaría nada. E repito, se as iniciativas porque veñen da nosa parte son rexeitadas, a partir de agora presentámolas Martín, non van por aí, non vai por aí. Alégrame sabelo. Para nada. Alégrame sabelo, é hora dos robos e nada máis. Un é con relación á recepción que se fixo, creo que foi esta semana da Guardia Civil aquí no Concello, polo que vi nas redes sociais.
e hai unha preocupación entre a xente do centro de Barrantes e da congregación que se fai de menores de idade no entorno do colexio de Xulio Becerra Malvar, donde se consumen certo tipo de sustancias inhaladas en forma gaseosa. Entonces era para ver si habían tido en conta esa cuestión, ou si non están enterados, pois por medio deste portavoz se poden poñer en contacto da Guardia Civil de Cambados, que sería que nos compete, para que teñan un pouco de vigilancia sobre ese tema. É unha cousa que nos preocupa. Parece ser que últimamente era un asunto que non estaba moito en vigor por aquí, ou polo menos eu non tiña conocimiento, pero desgraciadamente ou afortunadamente teño un rapaz en edad, un fillo en edad preadolescente ou adolescente xa, e preocúpame, igual que me preocupan os fillos dos demais, pero é que me entero moito por cousas que el me conta con toda a sinceridade do mundo e coa comunicación que gracias a Dios teño con el, e me comenta ese tipo de cousas, e incluso a xente que está nese entorno do colexio parece que son un pouco restrictivos a hora de que a xente ande por ali e non admite que haxa observadores. Entonces, si se pode ter un pouco de precaución con este tipo de asuntos, poñelos en coñecemento da Guardia Civil para que se den unha volta simplemente de reconocimiento por la zona. Si me permite un inciso, David. Tamara, o no, Vanessa, perdón, está Vicente, no, gracias. E por último, quería facer un rogo ao Concello de si sería viable organizar unha xornada sobre seguridade e legalidade no transporte por carretera de vehículos agrícolas, en cuestións de transporte de fitosanitarios, de transporte de mercancías, por exemplo, os frutos da horta e da viña. Un rogo, podes me volver a repetir, por favor? Quisiera facer un rogo ao goberno municipal a fin de que intente organizar unha xornada, ou como se pode denominar, sobre seguridade e legalidade do transporte por carretera de maquinaria agrícola, encaminhada a informar os usuarios de como transportar fitosanitarios, de que tipo de señalizacións teñen que levar nos vehículos, que pesos se poden levar, que materiales se poden transportar, que alturas se poden... Non sei todo o que engloba isto, que eu descoñezo, pero que seguramente alguén especializado de tráfico e de compañías aseguradoras nos poderían... creo que sería un acto interesante para os usuarios da horta e da viña que por suerte afecta en gran parte o noso concello. E con isto remato. Perfecto, gracias. Martín. Pepe? Sí, bueno, tiña unha pregunta. A ver, nos pedimos información desde a oposición, como fixeron outros compañeiros. Fai tempo, nos non temos tampouco ningún problema en que se demore o que teña que demorarse. Sabemos que o funcionamento do Concello é o que é, e tamén sabemos que ademais tuvemos unhas semanas complicadas, entonces creo que somos bastante razonables no sentido de que solicitamos a información, pero tampouco estamos falando coloquialmente, tocando da campana todos os días. Entonces consideramos que nos hubiera gustado ter unha recepción desa información, pois obviamente que fose antes, pero non entendemos moi ben a conto de que se nos proporciona a información xusto cando se trae a dar conta no pleno. Eu entendo que o goberno pode traer a dar conta absolutamente todo o que se lle plantee. Eso non é o objetivo da miña crítica. Eu o que quero é saber cal é o motivo de que se nos dera a información hoxe, xusto coincidindo con dar conta de todos estes puntos que, digamos, por un lado impiden o debate, por outro lado non estamos en condicións de estudiar ou de revisar a información que se nos aporta,
contra o motivo por dúas bandas, por dúas vías distintas, simplemente se nos anula esa capacidade de poder falar do que se nos está planteando. Quedará para outro pleno, quedará para outro momento, en outras circunstancias, pero bueno, considero que, como digo, nós somos bastante responsables no sentido de que pedimos información, igual que facíamos no outro mandato que estuvemos na oposición anterior a 2015. Sempre que pedimos información fomos tranquilos, respetuosos cos plazos dos gobernos de turno. Non entendo moi ben a conto de que, como digo, ven eso de traer os puntos, darnos os informes así, bueno, non sei se hai algún motivo en particular ou se foi simplemente decisión espontánea. Para abarcar un pouco todo, non sei se queres algo concreto, Pepe, eu creo que o importante para nós é este equipo de goberno funciona con total transparencia. Podemos tardar un pouco máis, un pouco menos en dar a información, non solamente depende dos políticos, porque os políticos temos a voluntad total de darlo ao día seguinte, pero, bueno, pues a veces as limitacións no Concello, pois a hora de poder dar información, pois creo que ti o sabes, porque ademais estuveches no anterior equipo de goberno, pois a veces pois dificultan que podamos ser suficientemente rápidos, non? Porque precisamente non dependen de nós, non dependen dos políticos. En moitos casos, non? Eu creo de todas as maneiras que aquí no pleno municipal eu creo que é o principal órgano para poder debatir, para poder dar a información toda que nos solicitan as distintas forzas políticas. Por suposto que pode haber debate, que non hai ningún tipo de problema, de feito pode haber rogos e preguntas, hai rogos e preguntas aquí, e se pode preguntar por algunha cuestión en concreto, que non hai ningún tipo de problema, pero eu creo que debe quedar constancia tamén de que este equipo de goberno está traballando dunha maneira moi seria, dunha maneira que quere ser moi transparente, e os dar conta é algo importante. Eu creo que ao mellor hai algunha formación política que non se sentou aquí neste pleno, que non se sentou no anterior pleno, e que ao mellor se quere xustificar solamente con escritos e notas de prensa. Eu creo que isto é precisamente aquí onde hai que debatir, e aquí é onde hai que expoñer, digamos, as distintas posicións e os distintos argumentos. Claro, cando as cousas non veñen de todo fácil, nos agachamos detrás e non aparecemos no pleno. Entón, eu creo que ti tamén sabes perfectamente por donde vai esta cuestión, e eu son dos que defendo, e este equipo creo que defende que este é o principal órgano de debate, é o principal órgano donde se trata de plasmar esa información tanto ao grupo da oposición como aos veciños, como a todas aquelas persoas que queren coñecer todos os datos. Non vai haber ninguna duda que todo o que nos solicitan as distintas forzas políticas van a ter esa información, sin ninguna duda. Podemos tardar un pouco máis ou podemos tardar un pouco menos, podemos ir ao Valedor do Pobo, non podemos ir ao Valedor do Pobo, é dicir, o que si está claro é que esta información vai a chegar ás distintas forzas políticas, e consideramos que o dar conta é unha das mecanismos que temos nas mans os gobernos para poder transmitir e para poder dar esa información, simplemente desa forma. Sí, pero o que ocurre que nos a información que solicitamos non solicitamos en forma de pregunta nun pleno, nin en forma de moción. Nos solicitamos información por registro nun canal de comunicación que é oposición-goberno. Non é nun pleno, non é nunha asamblea pública. Entonces eu, claro, estou recibindo a información que pedín parte xunto coa que pideu un compañeiro, e hai xente que non pideu nada e está recibindo a mesma información. Entonces eu obviamente vexo o meu dereito vulnerado, é un agravio comparativo ter que recibir unha información así de entrada que non se dirixe especificamente a min, as preguntas que eu formulei, e ademais, como digo, están fora de calquer tipo de debate. Un dar conta non é un debate. Eu podería ahora facer unha serie de preguntas, empezar aquí ahora a reflexionar, a debatir sobre o tema dos puntos que se trouxeron aquí a dar conta, pero non é o objetivo desto. O sea, eu non buscaba un debate coa información que pedía nun debate nun pleno. Si o debate surge porque se fai unha pregunta ou porque o goberno quere sacar ese debate, perfecto. E igual que os dar conta, pode un goberno dar conta todos os días, todos os plenos, o que queira. Iso é lógico.
pero considero que a resposta que se nos dá non é pola vía que nos fixemos a pregunta. Sí, de todas as maneiras, Pepe, está claro que nós queremos ser o máximo transparentes posibles, o máis sensatos posibles, e toda a información que se nos pide das distintas forzas políticas é algo público, é algo que os veciños teñen que saber, e o dicimos con moita exactitud para que os veciños teñan coñecemento desa información. Eu podo entender que ao mellor pois ti poidas recibir un dato que non pediches, pero tamén entendo que este equipo de goberno está traballando, e todo un concello está traballando para dar esa información a un grupo político. Por lo tanto, cantas máis persoas o reciban, para nós como equipo de goberno, máis transparencia e máis seriedade hai na na xestión. Non digo o contrario, por suposto que o Concello pode dar canta máis información mellor e canta máis xente mellor, pero o que pide información é, en este caso, este concelleiro. Enrique pideu a súa, e quen queira pedir a súa que pida. Non se nos contesta, non? Directamente, ou se fai unha contestación en xeral para, bueno, pues para todo o mundo, e que aí cada un que colle o que queira coller. A min dame igual... Pepe, estades ao terminar o pleno, se non o recibistedes antes do pleno, antes de dar conta, vades a recibir a documentación necesaria para dar resposta a eses escritos que presentastedes. No caso teu, no caso de Enrique. Pero esa documentación va de la ter. E aparte, este Concello quere ser máis transparente, non solamente darvos a información a vos, senón queremos darlle, os plenos son públicos, todas aquelas persoas que queiran estar informadas. Nadie nega eso. Pois, entonces consideramos tamén que estes datos que nos pedides, tamén o público, tamén os veciños e veciñas tamén teñen que ter coñecemento destos datos. Por iso facemos desta forma, é dicir, en todo caso, eu creo que non estamos perjudicando, precisamente estamos ampliando o canal de información a todos os veciños, aparte de o partido político, neste caso que sea, precisamente o estamos ampliando aos demais veciños. Por lo tanto, eu creo que cada vez usamos máis a transparencia e velamos máis pola transparencia. É dicir, en todo caso, repito, é dicir, se algún partido político nos pide algunha información, non solamente lla damos a ese partido político, senón que o levamos a pleno e o debatimos en pleno, damos a información en pleno para que poida chegar a todos os veciños e para que non haxe ninguna dúda. A veces hai algunha formación política que utiliza os medios de comunicación sin contrastar a información. Bueno, pues a veces aparecen publicacións que non son para nada reais. Para nada reais. Eu creo que ti tamén sabes eso, e creo que ahora mismo, pois, polo que ti estás dicindo, eu teño que dicir e teño que chamar a responsabilidade de todos os concelleiros, porque cando as cousas non nos veñen ben, a xente non se presenta a un pleno, cando a súa obligación é presentarse a un pleno. Entonces, bueno, eu quero manifestar isto, pero xa digo, estamos ampliando a información non solamente aos concelleiros ou a petición dos concelleiros, senón a todos os veciños. Non sei se hai alguna aclaración, Pilar. Sí, eu só quería saber cal é a diferencia. Quero dicir, ti pediches, bueno, vos, o vosso grupo pediu, por exemplo, o tema sobre a xestión das multas de tráfico. Vale. Aí, na información que se pasou a secretaria, levas o informe de recadación, asinado pola responsable de recadación, sobre esa xestión das multas de tráfico. É dicir, eso, lógicamente, pois o mellor podía ser, se non pasara todo o pasou, podía ser tardado en abril. Pero bueno, estamos ahora con eso. Entonces, eso non dá lugar a debate. Eso dá lugar a que ti pides unha información e nos xa damos. Non hai debate, simplemente por fotocopias ou por mail ou como sexa. Non vai haber ningún debate, a non ser que no outro pleno vos queira sacar o tema. Entonces, eu non sei cal é o problema de que nos aquí se che dé a ti a información sobre a xestión das multas, ao mesmo tempo se lle dé ao portavoz e membros do Partido Popular, ao mesmo tempo se lle dea a Enrique, que neste caso non está, pero que tamén a solicitou, e ao mesmo tempo se lle dea a todos os veciños, porque isto é unha sesión pública e aberta. É dicir, eu non vexo cal é o problema. É dicir, a ti Podo explicar moi brevemente. Estás dando o que pediches. Podo explicar moi brevemente. Mas, e non há lugar a debate. Cando eu che dou a ti unhas fotocopias, non hai debate. Mira, se me permites, cando nós presentamos cualquier tipo de documento neste Concello, temos por costumbre poñer un destinatario e poñer quen nos está remitindo ese documento. En este caso é un documento do Partido Socialista remitido ao goberno local. Aquí non temos contestación.
aquí temos un montón de información que, como ti dis, podo extrapolar e podo ir revisando a ver de todo o que estou vendo aquí, a ver que é o que cadra co que eu preguntei. Vale, sí, Pilar. Desde o meu punto de vista, e ademais, o funcionamento legal dos plenos non vai por este lado. Desde o meu punto de vista, é unha falta de consideración política, non personal, política, porque hai que diferenciar moito. Non, é unha falta de consideración política responder antes en público que a un escrito que nos diriximos personalmente a quen nos diriximos. Eso funciona así, funcionou sempre, en calquera concello. Cando un concelleiro fai unha pregunta a un goberno, respóstaselle a ese concelleiro e despois respóstaselle a quen ti queiras. Eu non estou jamás criticando aquí que se deon dar conta, porque se deron contas moitísimos no mandato anterior e a mí sempre me pareceu perfecto. Ademais, Salomé non daba dar conta de nada. E nós empezamos a facer dar contas de un montón de cuestións. Eu creo que é un ejercicio de democracia e de transparencia facelo. Ahora, excusarse non dar conta para non dirigirse a nadie en concreto, a mí tampouco me parece correcto. Ahora ben, como digo, calquera goberno está na súa opción de facer como considere oportuno. A mí non me parece correcto, pero bueno, alá, de todas formas, con presentar unha pregunta por escrito no seguinte plano, temos solucionado, non é máis que iso. E como te dis, un dar conta, pois sí, dar conta, non é un debate, nin genera debate, pero a mellor nós queremos ter un debate con isto, e a mellor nós queremos, claro, nós pedimos unha información para ter coñecemento de causa do que está pasando no Concello e para poder exercer a nosa función de fiscalización do control do goberno, que é o que temos que facer, ni máis ni menos. Os espectáculos que se fagan por aí adiante, eso non vai comigo. Eu non teño por que pagar, se o dixen no anterior pleno, non teño por que pagar os platos rotos do que fagan outros compañeiros. Se mañán o Partido Popular deixe de vir aquí e voume ver afectado porque non veñen ou porque non ven alguén de vos, pois eu teño que dicir. Entonces, bueno, que me dixeses do escrito que vos presentastes, que é o da xestión das multas, si o informe de recaudación, non o que eu dixen aquí, senón o informe de recaudación que foi o que se vos entregou, responde ou non responde as preguntas que fixestes, que si están aquí. Pilar, non estou dicindo que a información este equivocada. É que non entendes. Non, estou dicindo que non se nos responde. No, Pilar, estou dicindo que non se nos responde pola vía na que nos facemos a pregunta, que é a vía protocolaria e a vía correcta a que nos fixemos. Ao mellor, oye, facer un escrito por rexistro non é correcto. No, pero a resposta. Bueno, claro, por eso digo, cada un responde como quere. Ahora, a forma correcta de responder eu considero que non é esta, pero bueno, está ben. Ahora, que faltaba non poder dicilo. Ahora, bueno, xa sei o que me teño que ter. Outro día que faga outra pregunta por rexistro, pois terei que esperar a que me ten un dar conta nun pleno. Eu nunca vin eso nun concello, pero bueno. máis que che den a información. Vale, sí. No mismo pleno. Tendes toda a información de todas as preguntas que se Eso ten que verlo todavía porque non me deu tempo a revisar todo o que se me pasou. O sea, tendes toda a información. Bien, correcto. Por miña parte nada máis. Pois nada, damos por rematado este pleno. Moitas gracias e boas noites.